Moi boas a todos e a todas, benvidos e benvidas unha semana máis a Debate no Eirado. Hoxe estou moi ben acompañada, á miña dereita, Patricia e María, e pola miña esquerda, Macio e Lucía. Mil grazas a todos por estar hoxe aquí. Ademais, debo facer fincapé no lugar onde nos atopamos. Por Raquel e Morata acolléronos na súa casa como se foramos uns máis da familia. E ao final pretendemos que a Debate no Eirado sexa precisamente iso, un fogar onde acoller todo tipo de opinións. Non me enredo máis e pasamos a coñecer un chisquiño máis a vila de hoxe. Son 19 as parroquias que conforman Touro, 19 lugares que acollen veciños e veciñas fachendosos e fachendosas do seu patrimonio, da súa cultura e da súa terra. Igrexas, muiños ou fervenzas como esta ateigan de fermosura a terra do Ulla. Serán estas augas as culpáveis de que os veciños alerden tanto da súa vila? Esta vila tamén é historia. Os nosos antepasados foron deixando pegadas para que nós teñamos sempre moi presente o noso pasado. Quedaría todo o día percorrendo os lugares deste concello. Pois debo de confesar que fiquei namorada dos seus recunchos, pero teño que ir xa para o debate, mentres vos seguides desfrutando uns segundiños máis dos seus recantos. Como en todos os programas, comezamos poñendo sobre da mesa as vantaxes ou posibilidades que nos ofrece vivir e emprender no rural. Vou vos facer unha pregunta ben directa. Estades orgullosos de vivir aquí no rural? Comezamos por aquí. Sí, pero con condicións. Eu, por exemplo, sí que sinto que estou moi vinculada a Touro, traballo en Touro, estou nunha asociación cultural en Touro, pero atópome que a realidade de que vivenda en alquiler en zonas rurais é algo que non é moi abundante. Entón, si paso moito tempo en Touro, pero desgraciadamente teño que ir dormir a Santiago porque o tema da vivenda nas zonas rurais, pois non hai moita oferta en realidade. Vamos, que ti estás orgullosa, pero incides en iso, que che gustaría vivir de verdade aquí. Por aquí, María, que nos contas, a máis noviña de hoxe? Eu sí que estou ben orgullosa, a verdade, porque non todo o mundo ten a súa disposición pois airearse un pouco cando quere, despexarse, sobre todo vímolo no confinamento, tivemos unha vantaxe enorme os do rural, e eu creo que iso nos favorece moito. A verdade é que seguimos por aquí con túa irmá, Lucía, a ver, contanos, ti estás orgullosa? Eu tamén estou moi orgullosa de vivir onde vivo, por destacar algo negativo tamén poderíamos incidir un pouco no tema de transportes, por exemplo, na facilidade a chegarse aos sitios, ao mellor faríanos falta un poquinho máis de disponibilidade nese sentido, pero polo resto, como ben decían Patricia ou María, estou moi orgullosa. Sí, porque é certo que vivir aquí nunha zona rural é maravilloso, pero nos falta unha pequena axuda para que sexa xa ideal. Macio, ti levas un aniño aquí, non? Contanos. Hombre, por mi parte, yo sí que me he adaptado muy bien porque
cuando vivía en Colombia era totalmente rural y ahora mismo no tengo ningún contra, por ahora. Acolleronte ben aquí os veciños e as veciñas de Touro? Sí, poco me he relacionado, pero bien. Pouco a pouco, xa verás, como en nada xa eres un máis. E vou vos preguntar polos estereotipos que há vinculados aos habitantes do rural, a nós. Credes que segue habendo estereotipos, María? Eu creo que agora xa non tantos como podíamos ver anteriormente, sobre todo, bueno, antes comentabasme o da educación, eu creo que de feito temos unha vantaxe o de ter menos rapaces, porque os ratios nas cidades están totalmente disparadas. Aquí é certo que hai veces que os profesores non dan abasto aínda así polas horas que teñen que facer, pero sí que é certo que coas ratios que temos aquí é unha maravilla porque temos como unha atención máis directa, o cal eu creo que incluso imos mellor. Ti faz fincapé na educación, porque penso que nun futuro dedicarás a isto, non? Sí. E pensas quedarte aquí? Gustaríache estar nunha escola rural? A min gustaríame moito se puidera dar clase aquí, porque, sempre, bueno, criei-me aquí, non? Pero sí que preferiría dar clase no rural, sobre todo porque a min gustaríame ser profesora de galego e falase moito máis galego no rural que nas cidades. Entón é unha vantaxe máis. Mais adiante falaremos sobre o tema da lingua. Patricia, volvendo ao tema dos estereotipos, pensas que aínda os hai? Eu creo que, como di Lucía, sí que é algo que está cambiando, pero eu, por exemplo, na universidade, pois, bueno, xa acabei a carreira fai uns cuantos anos, e sí que percibín eses estereotipos precisamente polo feito de vir dunha zona rural e falar en galego. Entonces tiña todo para sufrir todos os comentarios en plan, pero non entendo, entonces ti falas galego, pero tamén estudias unha carreira, ese tipo de cousas que pensas que están xa soterradas, pero que eu as vivín. E por que credes que vinculan o galego co rural? Porque realmente agora mismo é así, as É estadísticas... onde o mantemos vivo, non? Sí, as estadísticas que se publicaron non hai moito, pois é o que demostran que o galego sobrevive nas áreas rurais. Pois un feito máis para estar nós ben orgullosos porque defendemos a nosa propia lingua. Por aquí, pensades que hai estereotipos coa xente que reside aquí no rural? Eu coincido un pouco con Patricia, unha vez que sales a estudiar fora do teu ayuntamento, unha vez que sales fora e escoitas que ti eres a única persona, ao mellor, de un cento alrededor túa que está falando en galego, e xa só co feito de falar, ao mellor, as miradas que che botan ou calquera cousa, prejuizos siga habendo, porque senón... Estás de acordo cos túas compañeras? Ti viviches eso ao chegar aquí? Sí, un poco, y me he dado cuenta de lo mismo. Un dos estereotipos igual máis extendidos é a deficiencia da educación, como dicía María, ou da cultura. Que tendes aquí en Touro para demostrar que isto non é verdade? Creo que a nivel cultural ahora mismo estamos nun bon momento. Eu, por exemplo, formo parte dunha asociación cultural, a Pinguela de Bama, que empezamos hai 7 anos, que realmente somos unha asociación moi xoven, e ahora mismo creo que pasamos dos 80 alumnos. Entón, iso quere dicir que é algo, a vida cultural, que está funcionando moi ben. Hai asociacións relacionadas co entroido, entón eu creo que a nivel cultural que Touro goza dun moi bo momento. Entón, a cultura en Touro está viva e vou vos preguntar sobre unha tradición ben antiga, os xenerais do Ulla. Que significan para vos, para os veciños e veciñas desta vila? Lucía? Pois, os xenerais da Ulla eu penso que é unha tradición que aquí nos toca a todos desde ben pequenos, por moito que seamos de parroquias nas que non se celebra, nas que sí se celebre, porque é unha tradición a que eu creo que todo o mundo desde pequeniño vai, disfruta, disfrázase, escoita os atranques e vive todo o mundo. Por aquí, a ver, que significan para vos os xenerais da Ulla? Eu tamén, bueno, como di Lucía, que é a mesma, sempre fomos ao entroido desde pequeniñas, e claro, foi como unha especie de ir avanzando, porque ti de pequeno pois ibas te disfrazando, tamén cando vas facendo temas maiores coitas máis os atranques, e ao final de todo, agora, bueno, eu estou na banda, Lucía tamén, e tamén tocamos ali no entroido disfrazadas, vas avanzando. Pois que bonito iso, que perdure a cultura grazas a vos, as novas xeracións. Patricia, para ti que significan? Xa me dixetes que estabas moi vinculada a temas culturais, pois que significan os xenerais? Pois tamén estou moi vinculada co entroido, porque de onde eu son lévase celebrando desde o ano 2003, entón eu levo participando prácticamente toda a vida. Empecé con 8 anos e agora, por exemplo, vivín ese cambio xeracional que agora das pequeniñas, era xa son das maiores que imos na parranda, e agora, por exemplo, xa vou con meus sobriños. Entón, pois é unha data moi importante para mí, para a miña familia, para os meus amigos, ademais. Gústame que leves os teus sobrillos, porque claro, os máis pequenos teñen que aprender deste amor polas tradicións.
Matthew, un aniño aquí, pero xa che deu tempo a visitar algunha festa, que aquí en Touro son festeiros. Contanos, cal foi? Bueno, la única fiesta a la que he ido es la de los Rixós y me pareció fantástica el tema que la comida, las dos cosas que probé fueron bastante agradables y el ambiente en familia y todo. Bueno, que aquí coa comida xa enamoramos a calquera, Sí, eso sí. Rematamos xa con este bloque e comezamos con un ben especial, o do emprendemento, porque é certo que Touro ten moi presente o rural, pero tamén ten unha industria ben potente, como pode ser Galchimia. E temos a sorte de contar coas verbas de Carme, a directora executiva desta empresa, de Galchimia. Imos escoitar un pouquiño máis sobre ela. Son Carme Pampín, CEO de Galchimia. Galchimia é unha empresa que se dedica a investigación en química médica. Somos unha empresa que estamos ubicados no Concello de Touro, constituída no ano 2001 como unha spin-off da Universidade de Santiago. O motivo de que estemos no Concello de Touro basicamente é porque eu son de aquí, vivín aquí toda a vida, criei-me aquí, fun ao colexio a Touro, despois fun a estudiar a Santiago, fixen a tese doutoral, e despois, cando vou que crear a empresa, pois era necesario buscar un sitio, un espacio onde ubicarnos e atopamos a opción de instalarnos nuns antigos laboratorios das minas de Río Tinto. A empresa empezou con 2 persoas, o meu marido e máis eu, os 2 emprendedores, e a día de hoxe pois somos case 60 persoas. Somos a primeira empresa no Parque Empresarial de Touro. Temos un centro tamén en Madrid e en Barcelona, pero a nosa sede central e onde temos a maior cantidade de xente é en Touro. Realmente teñas un rural onde se poida desenvolver unha profesión, que poidamos explotar no bo sentido os recursos que temos, e aquí na empresa somos moita xente galego falante, pero moitísima xente. E moitísima xente que comparte, sobre todo os que son da miña xeración, os que levan con nos moito tempo, que comparte estes valores tamén, non? De a sorte que é poder desenvolver a nosa profesión en Galicia, traballar no rural. Somos unha empresa onde aquí calquera día chegas a hora do café e hai unha caixa de mazás que alguén trouxo da súa horta, ou de tomates porque o recolleu e lle sobran. Somos moita xente que valoramos pois o contacto coa natureza, o estar no rural, o falar na nosa lingua e falar noutras, e tampouco temos problemas. É dicir, non se trata de enfrentar, non? Se trata de utilizar, oxalá fose fluida en 20 linguas, non? Ou en 4, xa non pediría máis. Estamos poñendo un gran de area para que se rompa un pouco esa visión, non? De que en galego pode ser que teñas trabas para vender, para montar a túa empresa, para desenvolver a túa profesión. Sinceramente, eu creo que non é así. E se te encontras con xente que opina así, pois entón é que non ten a súa cabeza ben amueblada, non? Porque realmente a lingua en ningún momento pode ser unha traba, non? Temos aquí, tras escoitar a Carme, un gran exemplo dunha empresa punteira que se instalou aquí no rural, pero que traballa para o mundo enteiro. Vos credes que é posible que se establezan máis empresas traballar dende aquí, dende o rural? María, veña, que eres a máis noviña. Eu creo que sí, basicamente a futuro. Estamos vendo como a xente cada vez máis vai máis para as cidades, pero é que as cidades non van a ter suficiente capacidade como para acoller a todos. Entón, eu creo que o medio ambiente, para empezar, estamos aprendendo a cuidar máis, a valorar máis, e a partir de aí podemos construir pois todo o que nos propoñamos basándonos en cuidalo, eso sí. Que gusto dá escoitarte, a verdad. Veña, Patricia, de acordo con María ou algo que puntualizar? Sí, totalmente. Eu creo que as cidades sin o rural non sobrevivirían, eso está claro. Eu sempre defendo que no rural, por moito que a mensaxe externa que se dá é que o rural é un sitio taciturno, no que non pasan cousas e que está condenado a desaparecer, que realmente pasa todo ao contrario, que é onde pasan as cousas e que é onde seguirán pasando. Donde hai futuro e donde hai posibilidades. De acordo coas compañeiras? Sí, eu creo que a pesar de que aquí principalmente se fala moito do sector primario, tamén se debe valorizar ese sector da industria un pouco máis para dar auxe tamén a que non só as industrias se poden instalar en cidades, sino que tamén no rural é moi importante que haxa industria e non só centrarnos nun único sector como pensan que é agora o primario. Lucía, falabas nos ti agora do sector primario, estás moi vinculado a él, non? Contanos por qué.
Bueno, eu estudiei un ciclo superior de xestión forestal e do medio natural e actualmente estou estudiando Enxeñería Forestal en Lugo. Eu considero que, por exemplo, Touro é un lugar no que, falando do emprendemento, como estábamos falando agora, é un lugar que ten un alto potencial para emprender en canto xa á súa paisaxe. Falando un pouco do meu sector, eu creo que ten un alto potencial para emprender desa maneira, sempre cando respetando todo o medio e non pasándonos con nada. Exacto, e ti crees que se debe profesionalizar o sector primario? Eu creo que sí, que é moi importante que tanto como no sector primario como en calquer outro sector debemos ter profesionales que sepan o que se debe facer. O sea, é igual que fai falta o mismo profesional para unha granxa do que fai falta para unha empresa química. Exacto, gústame que incidas nisto, porque a veces temos no noso pensamento que para quedarse no rural non fai falta nin estudos, e non, todo o contrario, precisamos de formarnos, non? Ti eres un gran exemplo, pensas quedarte aquí no rural? Sí, podo, sí, e penso poder. É relacionado co sector primario. Patricia, ti tamén estás aí vinculada, contanos. Pois eu traballo en Queizuar, que é máis conocido como Queixerías Bama aquí en Touro, e eu traballo pois no laboratorio, na área máis de innovación e demais. Entón, claro, eu percibo a diario pois algúns dos problemas que decía Macio, que tamén má ligado ao que comentaba antes Lucía, o tema das comunicacións. Ao final, estamos instaurados nunha zona rural, entón iso aféctanos. Pero iso non impide que se sigan facendo traballos de investigación, pois buscando maneiras de valorizar subproductos e demais. É dicir, que moitas veces pensamos que o tema de laboratorios, innovación e demais está ligado a grandes industrias, en polígonos industriais, en cidades, e non ten por que ser así. Non, de feito, no teu caso, é unha industria transformadora dese sector primario. Que tan importante crees que é ese tipo de industrias, tanto para o rural como para o propio sector primario? Home, eu creo que no noso caso, digamos que é casi kilómetro cero. É dicir, o Concello de Touro é un concello con unha produción leiteira elevada, entón, que unha industria transformadora se atope no mesmo ayuntamiento, pois xa é unha ventaxa en sí. Entón, tamén nos demostra que, por exemplo, no caso do sector lácteo, que é o que a mí máis me afecta, que ademais de poder vender este produto a outros provedores, outras grandes industrias, tamén temos a capacidade de poder procesalo nós mesmos no noso entorno. Gústame isto que dis. E María, ti aínda que non traballas de momento, aínda non estás nese mercado laboral, pensas que é importante profesionalizar este sector primario? Eu concordo totalmente tamén co que di miña irmá, de que hai que ter especialistas, obviamente, de todos os eidos, porque senón non vamos a saber facer as cousas ben. Sobre todo porque xa, por exemplo, como falábamos antes de profesionalizar o sector primario, xa consumimos moitísimo medio ambiente, xa deixamos basicamente fatal, e agora, sobre todo, é máis que nunca necesario. Imos cambiar agora un chisquiño de tema, porque é certo que incidimos moito no sector primario, pero aquí tamén hai oportunidade no sector servizos. E Macio é un gran exemplo. Contanos, que idea tes ti? Que vas a montar aí en breves? Bueno, a ver, mi idea a inicio de año es abrir un centro de entrenamiento personal aquí en Fontedía, específicamente Touro, el cual va a ser un servicio que hace falta en lo rural y más de la mano de un profesional que, como bien dicen las compañeras, es importante tener profesionales en cualquier actividad. Con que vantaxes pensas que conta o rural para montar esta actividade que pretendes levar adiante? Me gusta mucho la tranquilidad y el silencio que brinda el rural, y simplemente lo que tenía en mente era como una nave donde llegue la gente que le gusta hacer deporte y tenga ese espacio y no tenga más cosas, o sea, que vaya a ese lugar específico y no tenga como competencias o distracciones alrededor como cualquier otra. Lo que sucede en las ciudades, ¿no? Que tienes un centro aquí y al lado tienes cosas que al final distraen a las personas. Pois Macio, déxame darche os parabéns, porque a verdade é que un mozo novo decide emprender no rural e ademais levando apenas un ano aquí, pois ten moitísimo valor. Pero bueno, penso que todos concordamos aquí coa importancia de traballar, emprender no rural, xa sexa no sector primario ou noutro sector. Así que imos coa última pregunta. Carme tamén facía fincapé na importancia de empregar a súa propia lingua, a lingua coa que foi criada, a lingua galega.
Como vedes esta vinculación coa lingua galega e coa empresa? Hai posibilidades de futuro? María. Eu creo moitísimo niso porque, por exemplo, vamos a outras cousas, por exemplo, son as cousas de aplicacións que, por exemplo, teñen para aprender catalán, pero non te veñen para aprender galego. Eu creo que, agora que se está perdendo, sobre todo, témolo que salvar xa, porque é que senón non hai marcha atrás. Por exemplo, a Mesa pola Normalización Lingüística loita moitísimo por isto, está aí sempre para as empresas que poidan utilizar o galego na súa maior medida posible, que é o que debería ser, pero a veces non pode ser. Así que nada, hai un montón de asociacións que se andan dedicando a eso e apoiando dende cero. Pois agardemos que eses obxectivos que ten a Mesa pola Normalización Lingüística pois se acaden e non perdamos esta nosa fermosa lingua. Patricia, ti crees que ten futuro galego no ámbito empresarial? Eu creo que sí, eu de feito vexo todos os días que nos comunicamos entre nós en galego, toda a documentación que temos está en galego, entón, por que non? Quero dicir, eu vexo que é factible. E ademais coincido con Lucía en que estamos nun punto preocupante. Entón, todas as ferramentas e ámbitos nos que poidamos empregar o galego, hai que facelo. Non é unha opción ahora mismo. Non, todas as ferramentas serán necesarias. Lucía, concordas coas compañeiras? Concordo totalmente en que debemos demostrar que queremos o galego. Por exemplo, en calquera situación na que ti podes escoller un papel, facelo en galego ou en castelán, pois si o podemos facer en galego, ou nunha aplicación mismamente se pode escoller se o idioma é o español ou o galego, centrarnos en visualizar máis o galego e dalo a ver. Macio, falábamos que levabas pouquiño tempo aquí, pero xa nos entendes á perfección en galego. Que opinas sobre a situación da nosa lingua? Bueno, me he enterado que está muriendo porque, claro, los niños cada vez están hablando más el castellano, ¿no? Pero bueno, yo aquí, el poco tiempo que llevo, la gente con la que me he relacionado siempre me intenta enseñar y yo encantado de aprender. Ahora mismo simplemente lo entiendo, seguramente lo leo, pero el tema de hablarlo todavía no lo domino. Pero xa verás como pouco a pouco, ademais os veciños e veciñas de Touro son grandes defensores da nosa lingua e vanche axudar. Mil grazas a todos, porque de verdade estou encantada con vos, defendestes á perfección o sector primario, o sector servizos e a nosa lingua. Moitísimas grazas e vémonos no seguinte programa, biquiños.